O apartado competitivo na derradeira xornada tradicional ten moito que ver a foliada. En Galicia bailase esta peza moi solemnemente nos pazos e nas festas das bisbarras. O atavío da muller e o sobrio traxe da muradana. Como as romarías saíase coas primeiras luces do día, a Colexiata do Sar comeza esta foliada cunha alborada de Montes. Foliada, agrupación folclórica Colexiata do Sar de Santiago.